E ca chegada do verán, as autoridades pois aumentan as inspeccións e os controis sobre as embarcacións de recreo. Controlan pois que cumpran a normativa, que teñan todos os permisos en regra, sobre todo tamén que respeten esas zonas limitadas para o baño, porque esas infraccións conlevan multas. E atendede, porque unha das infraccións máis comuns, por exemplo, nunha embarcación, é ter o extintor caducado. Iso conleva unha multa, pero outra máis que importante, por exemplo, non ter seguro. Esa multa pode ascender aos 60.000 euros. Atendede a todas estas medidas de seguridade que teñen que levar as embarcacións de recreo, porque nos, o Xenor, a Galega, puidemos meternos nun propio control para ver todas estas embarcacións. O verán, tenente Antonio, é tempo para sairmos e tomar un baño e demais, pero tamén é tempo para navegar. E vostedes, desde o Servicio Provincial da Garda Civil da Coruña, andan a que fagamos todo ben, non todo o xeito. Efectivamente, desde o pasado 15 de xuño, a Garda Civil está desenvolvendo en todo o territorio nacional unha campaña de control de embarcacións de recreo e de motos náuticas. O obxectivo principal desta campaña é diminuir o número de accidentes. Acaba de observar, vamos, de principio unha presunta infracción. Sí, vemos aquí a liña de balizamento cas boias e sabemos que aquí hai algunhas embarcacións que están fondeadas xa dentro da liña de balizamento. Imos a facer unha pequena inspección. Está dentro da zona balizada. Vaya preparando a documentación da embarcación. Hai un pequeno momento agora en Alvis co tema do seguro, non? Sí, efectivamente, parece que a documentación da embarcación está toda correcta, pero non dá topado o recibo do seguro obrigatorio neste tipo de embarcacións. É unha infracción recurrente neste tipo de embarcacións. Está pagado, pero non está el recibo, vamos, del banco. Non sei se está a espera agora de que seu pai o remita de alguna maneira. No, porque mi padre ya non está para la tecnología, vamos. Veremos agora que nos di o tenente Fuentes a ese respecto. Pero con vuestra presencia que sea máis indulgentes. Aquí estamos a verificar que o sistema de extinción que tiña que ter esta embarcación de recreo que xa non ten nin ano de fabricación nin de revisión. Aparentemente sí, parece ser que xa non estea como... Isto é un incumprimento grave da normativa de seguridade. En caso un incendio nun barco, se non se extingue nos primeiros minutos, pode ocasionar o sinistro total do barco. Se te ha propuesto para sanción por el tema del seguro. Tienes un plazo para presentarlo en Capitanía Marítima. Mañana primera hora ya lo llevas. El incumplimiento grave de las medidas de seguridad por el extintor, eso lo tenemos que denunciar. El tema del fondeo en zona de baño está prohibida. Comezando polo do extintor, a que sanción se expón? As infraccións leves en tema de seguridade poden alcanzar aos 60.000 euros, pero bueno, 300 euros ou así probablemente non sexa máis. O seguro hai un prazo de 5 días que se dá para que presentalo na autoridade correspondente, na Capitanía. En este caso, a sanción quedaría en suspenso. O problema é se ocurre algún accidente. Hai que ter en conta que dentro da liña de balizamento, que máis ou menos está nunha zona de 200 metros desde a costa, está totalmente prohibida a navegación de embarcacións a motor, embarcacións de vela. Despois, aquelas praias que non estexan balizadas, temos que respetar unha distancia de seguridade de 200 metros. Pois aí os deixamos gozándonos do mar, esteamos bañándonos ou esteamos nunha destas embarcacións e sempre cumprindo as normas. Sigan co traballo, moi bo traballo, grazas.